único no que celebramos. Un evento único no que celebramos a excelencia académica do alumnado que acadou as mellores cualificacións na proba de acceso xeral á Universidade en Galicia. Así como dos centros educativos onde cursaron os seus estudos de bacharelato. Bueno, eu son Jéssica. Eu son Robinson e estamos moi emocionados de poder acompañarvos nesta ocasión tan especial. Hoxe é un día para celebrar. A Megao está organizada pola Consellería de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional da Xunta de Galicia e tamén polas 3 universidades públicas de Galicia, a Universidade da Coruña, a Universidade de Santiago de Compostela e a Universidade de Vigo. Estas institucións están hoxe aquí representadas apoiando de maneira decidida a excelencia académica da mocidade galega. Este ano, ademais por primeira vez dende que se organiza este acto, a Universidade de Vigo exerce como anfitrión do evento. E para facelo posible, contamos tamén co apoio do Concello de Vigo e do Consello Social da Universidade de Vigo. Un forte aplauso! E se todo isto fose pouco, este ano temos un motivo adicional para que esta gala sexa aínda máis especial. Pois este 2025 tivo lugar a primeira PAU, a nova proba de acceso á universidade que sustitúe a antigua PAU. Un cambio importante con novos formatos e criterios. E agora que superastes as probas, contádenos non, como foi? Foi tan duro como pintaban? Oístes? Que tal si lle damos voz? Sí. A ver. Ui, canto revuelo, non estaredes nerviosas, non? A ver. Dalle, Robinson, dalle, lixe. A ver, ti, que pareces moi decidida na vida. Contame, que tal se foi? Pero levántate, muller, levántate. Un aplauso para animar a esta rapaza, vamos! Foronche fáciles, difíciles, as probas. Eu saí pensando que estaban un pouco peor, pero logo corrixiron ben e eu creo que ben. Foron máis fáciles, ao final. E cando pensaba que saía algo mal, despois dun examen, non sei por que saía mal. Contame como fas. Estudiar moito, confianza, verdad? parece. Moi ben. A ver, pregúntalle a alguén máis. A ver, alguén que este así algo despistado. A ver. Mira este de aquí de diante. Ui. A ver. Sí, por aí. Están aquí un pouco despistados. A ver, a quen lle... A ver. Teñen cara de estudiar moito estes, eu teño medo. A ver. Ui, Uh. aquí miran por outro lado, non sei que hai polos outros lados. A ver, alguén que mire pa aquí. Ui. Non estudiaron. Daquela todo a ver. mentira, Ou que? Aí. E ti? Contame, a ver, ti levábalo todo planificado ou fuche máis de ir improvisando pouco a pouco? Levántate, hombre, levántate. A ver, contame. Depende da materia en concreto, non? Pois algunha a practicar a máis, pero lingua tivo que ser improvisada un pouco. Bueno, improvisar está ben tamén, improvisar está ben. Moi ben, un aplauso. Claro que sí. Este chaval debe improvisar ben, se non estaría aquí, Moi ben, chaval. Bueno, a ver, que máis quere salir por aquí? A ver, ui, aquí mira moito por outro lado, Ali da fila detrás, que pensan que non vamos ir, pero tamén chegamos ali, claro que chegamos. Vai. E ti, contame. Sí, que tal che foi? Bom, pois, podría haber salido mellor, pero saliu bastante ben. Moi ben, se non estaría aquí, non? Honesto, Orgullosa está dele? ben. Home, pues claro, no, como non vai a estar orgullosa? Claro que sí. Aquí se nota
que hai moito nivel. Non, xa vexo, xa. Pero que fas, Oli? Sendo na tua quenda. É que sempre estás facendo das túas, charramangueirada. Que... Fala máis alto que non te entendo. Rapaces e rapazas. Este é Oli, a mascota oficial da Universidade de Vigo, que só tiña que facer unha cousa. Pero como é de costume, pois fai o que lle cadra. Demos un forte aplauso. Ai, Oli, a ver, home, ti comprendes que ninguén neste pabillón salvo Robinson, mais eu entendo o que dis. É que Oli fala unha lingua chamada roboto. Claro, teño unha idea. Ti fala e nos traducimos. Claro que estou segura, como non vou estar. Pero veña, fala, que non temos todo o día. Fala máis a modo, home. Fun de visita ao universo. E sen querer? Perdín os premios. Da Megao 2025. Ves como non era tan complicado? Fun De visita ao universo e sen querer perdín os premios da Megao 2025. Fun de visita ao universo e sen querer perdín os premios da Megao 2025. Pero que fixeches que? Ai, ai, ai. Si só tiñas que esperar ali abaixo a que te chamásemos e subir con eles. Mira, como esta sexa outra das túas bromas, vas ver o que vou. Tranquilo. Tranquilo, non pasa nada, xa está. Xa está, non pasa nada. Veña, un abrazo. Sei que che facía moita ilusión este evento. Veña. A ver. Tranquilo. Que facemos agora? Agora? Ai, non hai outro plan. Non hai outro... Bueno, pois algo se me ocorrerá, non? Non vos preocupedes. Seguro que se me ocorre algo, sí. Teño unha idea. Somos un equipo. Estes rapaces e rapazas teñen que recuperar os seus ben merecidos premios. Non sei. Oficialmente, comeza a misión. Recuperar os premios Megao 2025. Vale, entón, Robinson, ti continúa coa gala, que Oli máis eu poñémonos mans a obra. Estamos? Feito. O espectáculo debe continuar. Vamos, por aquí, home. Vamos, Ai, de verdad. E agora, con todos e todas vos, é un placer dar paso ao alcalde da cidade de Vigo, Abel Caballero. Démoslle un forte aplauso. Mellores expedientes de Galicia de acceso á universidade. Sodes as mellores e os mellores do mundo. Os meus parabéns, a miña felicitación, mi enhorabuena, congratulations, you are the best. E sentilo así, sentir a importancia de o que sodes, os mellores expedientes. E hai que presumir de ser os mellores expedientes. E hai que sentir orgullo de o que sodes. Xente xoven que se caracteriza por unhas magníficas notas. E detrás das notas están os coñecementos, a capacidade, a vontade, o estudio. Pero detrás das vosas notas está o vosso futuro. Ese futuro que vai a empezar inmediatamente na universidade, na que lixades,
Cada un elixe a universidade de acordo co seu gusto, a súa predisposición, a súa especialidade. E nas universidades os esperamos cos brazos abertos. Porque a universidade se vai a convertir na vosa casa, na vosa memoria e a vosa marca profesional e vital para toda a vosa vida. E iso é extraordinario. Iso é o que hoxe estamos dicindo aquí. Os mellores expedientes. Aos que mostrachedes esa capacidade extraordinaria. Pero sentir e elexir con a vosa querencia. E deixademe que narre un pouco como vivín eu a universidade. Porque eu miro para os tres rectores que están aquí. Está Coruña, está Vigo, está Santiago, por orden de proximidade a min. O meu primer título universitario, náutica, na Universidade de Coruña. Meu segundo título universitario, económicas, na Universidade de Santiago. Meu tercer título universitario, máster, na Universidade de Essex, en Inglaterra. O meu cuarto título universitario, doctorado na Universidade de Cambridge, United Kingdom. O meu quinto título universitario, doctor pola Universidade de Santiago. E agora son o primeiro catedrático da Universidade de Vigo. Esa é a forma de velo. Eso é o que somos. Porque eu sento un inmenso orgullo de todas as universidades polas que pasei e forman parte da miña vida. E guardo un maravilloso recordo. E me deron a formación. E fixeron as miñas posibilidades de vida. Son todo o que son gracias ás universidades que me formaron. E aos profesores que me deron clase. E as profesoras que tanto e tanto me enseñaron. E iso que vades a vivir. Unha etapa maravillosa, extraordinaria. E sei que estades en este momento cheas e cheos de ilusión. E ten que ser así. E ten que ser así. Porque vades a ser estudiantes universitarios. E iso é unha cultura. E é unha cultura que queda para sempre na vida. E que conforma unha forma de entender a sociedade, de entender a vida, de entender o voso traballo, de entender todo o que vades a facer. Por iso, este acto ten tanta relevancia. E aquí están profesores dos centros que son os que contribuíron as vosas maravillosas notas e lles temos que dar un saludo e un grande recoñecemento. Un grande recoñecemento, porque eles son parte da vosa formación. Pero, se mo permitides, e eu quero ser o que o faga, o aplauso máis grande non é para vós, é para vosas familias, as nais, os pais, as avós, os que están en todas as gradas, porque eles son os que queren que estedes na universidade. E todas xuntas e todos xuntos conformamos a excelencia universitaria, as familias tamén. Estamos no século XXI, en ese século donde a formación é todo, donde a calidade profesional é todo, donde tantas e tantas cuestiones en últimas tecnoloxías de todas as materias, de todas as carreiras, de todas as formas de entendelo, son as que os van a formar. Eu vos quero decir que veñades con entusiasmo. Claro, se me deixo levar por min, querido rector da Universidade de Vigo, ya les digo a todas e a todos que veñan para Vigo. Pero eso é porque son alcalde, normal. Se estuviera aquí alcaldes de outras universidades, estarían dicindo o mismo. É o entusiasmo dos alcaldes. Pero no meu caso é que é certo. No meu caso é que é certo. Por iso hai que tomar isto con o entusiasmo do que significades. Sodes magníficas, magníficos, maravillosos. Sodes a mellor xente que un se pode atopar. Sodes a excelencia antes da universidade e os fago un vaticinio. Vades a ser a excelencia na universidade, vades a ter maravillosas formaciones, grandes carreiras, e me quero dirixir ás pais e aos nais. Van a ser fantásticas. Van a ter unha vida excepcional, porque estamos indo á vida da formación nas universidades, nas 3
universidades galegas, en todos os campus das universidades galegas. E dende aí, se me permitides, os queremos e os queremos. Viva Galicia, viva Vigo! Moitas grazas, alcalde, polas súas palabras e polo seu apoio a este acto. Forte aplauso, forte aplauso. Vaites, mudache de outfit. Claro, agora sí que estou lista para recuperar os premios da Megao 2025. E como vas a facer? Tes algún plan? Claro que teño un plan. Isto é unha operación ultra secreta, nivel top. E para levala a cabo, teño isto. Non me digas que... Sí. Vou entrar no universo para recuperar os premios eu soa. A zona virtual xa está preparada, a cámara lista e o plan en marcha. E que che contou este plan? Eu mesma. Non hai dúbida. Es increíble, chiquilla! Non sei. Sabes que? Oli contoume que entrara no universo e que esquecera por ali os premios, pero non sabe onde. Así que vos, dende aquí, teredes que axudarme, de acordo? Entón, vou ser teu copiloto virtual. Exactamente. Facendo equipo daremos ca solución seguro. Pois a partir de agora queda todo nas túas mans. Non vos perdades detalle. Vou facer historia. Confiamos en ti. Que polo que vexo, xa fuche varias veces ao espazo. Non sei. Bueno. Nunca fun. Nunca fun. Pero malo será, Ai, non? mamaíña. Malo será. Pero non será mellor que vaya outro que... Non, confía en min, home. Confía, déixate fluir, divírtete. Además, como decía aquel, un gran poder conleva... Bueno, non me acordo como seguía, pero da igual, que non hai tempo que perder. Oli, estás preparado? Imos entrar! Imos. Portádemos ben, E ti tamén. E vos tamén, claro. Pois claro. Vamos! A ver. Isto de ir ao universo non é ninguna broma, Xa estou lista! Adiante, Jessica! Vamos! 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 Vaya! Isto é unha pasada! Jessiquilla, esti! Sí, digitalizada. Esperade que vou acceder á cámara para que me poidades ver. Védesme? Hola! Hola! Que chulo está isto, Increíble! Mire iso do chan! Non é un dos premios! A ver, é isto. ¡Ah! Sí que é, ten razón. Oli fijo que estuvo por aquí. ¡Ala Baioli! ¡Xa está contento! Avanzamos. É que ese artefacto que está aí ao teu lado. A ver. Ah,
Ai, xa sei. Isto creo que son as chaves que abren os portais do universo. Portais? Claro, portas a outros espazos. A ver. Ole, confirma! Ese foi polo portal por onde foi. Vale, pois vou. Vémonos. Vaya. Que lugar tan fermoso. Sí. Mira, o horizonte para o sol do campus de Vigo. Que original. Sí. Mira, ali hai unhas sinais. Achégate a ver se topas algo. Tes razón, vou mirar. Auditorios. É certo, Oli díxome que asistira a unha conferencia nuns auditorios do universo. Pois continúa por ese camiño. Sí? Vou entrar. Veña, Jessica, a ver se topas os premios. Vamos, Jessica, que ti podes. Vaya, aquí tampouco están. Pero apareceu outro portal. E este parece que nos leva á Universidade da Coruña. Pero é unha boa nova, Jessica. Ole, confirma. Adiante. UDC, imos alá. Benvida a Coruña. Benvido a Ferrol. Benvidos E benvidas á Universidade da Coruña. Un lugar para descubrir ata onde queres chegar. facer novas amizades e superar retos e desafíos. Na Universidade da Coruña temos titulacións adaptadas a unha sociedade en constante cambio e centros de investigación de excelencia. O profesorado está preto de ti e acompáñate mentres aprendes, creas e investigas. Estudar na UDC é como entrar en 9 universidades europeas, o Eurocampus Immerge. E se queres máis experiencias, tes Erasmus. Fora das aulas temos moito máis. Teatro, danza, música, deporte, mar. O campus vive contigo día a día. Non importa onde O veñas. importante é onde queres chegar. E agora recibimos no escenario a Ricardo Cao Abad, reitor da Universidade de Coruña. Un forte aplauso. Estimado conselleiro, reitores das Universidades de Santiago de Compostela e de Vigo, alcalde de Vigo, vicerreitoras, presidente do Consello Social da Universidade de Vigo, autoridades académicas e institucionais, profesorado, familias, amigas e amigos e, sobre todo, estimadas estudantes e homenaxeadas e homenaxeados neste acto. É unha honra para min, como reitor da Universidade da Coruña, participar neste acto tan especial, organizado con agarimo pola Universidade de Vigo, a que quero agradecer a súa hospitalidade e esmerada preparación. Un acto cuns claros protagonistas, vos, que grazas ao voso talento, ao voso esforzo e dedicación, acadastes as mellores cualificacións nas probas de acceso á Universidade de Galicia. Parabéns sinceros. Parabéns a todas e a todos. Este recoñecemento é máis que un diploma. É o reflexo dun camiño de constancia, de esforzo no estudo, de apoio familiar e docente, e tamén de ilusión, como decía o alcalde, ilusión polo futuro. Quero tamén felicitar as vosas familias e ao profesorado que vos acompañou ata aquí. Sen dúbida, sodes parte esencial deste logro colectivo. Este acto é unha homenaxe, sí, pero tamén é un punto de partida. Estades a piques de iniciar unha nova etapa, chea de oportunidades e desafíos. A universidade non é só un lugar onde se adquiren coñecementos, senón un espazo físico de crecemento persoal, de pensamento crítico, de compromiso coa sociedade. As tres universidades públicas galegas, a USC, a UVigo e a UDC, formamos un sistema universitario sólido e diverso, comprometido co país.
Un sistema que colabora de maneira intensa e frutífera. Contamos con máis de 100 títulos universitarios de grao, algúns deles conxuntos, como o grao en paisaxe, ou o de relacións internacionais, ou de intelixencia artificial. Máis de 80 programas de mestrado, en 30 deles colaborando como mínimo 2 das universidades galegas. E preto tamén de 80 programas de doutoramento, algúns deles tamén conxuntos. A cooperación entre as 3 universidades e tamén a especialización son unha mostra clara de que as universidades públicas galegas somos máis fortes e máis útiles á sociedade. Neste contexto, tamén compre salientar que 3 graos universitarios, o de veterinaria, un dos graos de fisioterapia e un dos graos de enxeñería informática e 14 mestrados das universidades galegas contan con o selo de excelencia otorgado pola Xunta de Galicia. Un recoñecemento de calidade da nosa oferta académica e investigadora tamén. Na Universidade da Coruña, con apenas 35 anos de historia, combinamos tradición e innovación, cunha oferta formativa que vai desde titulacións clásicas, como Dereito ou Arquitectura, ata graos pioneiros como Ciencia e Enxeñería de Datos, Xestión Industrial da Moda, Nanociencia e Nanotecnoloxía ou Creación Digital, Animación e Videoxogos, por poñer algúns exemplos. E facémolo sempre coa mirada posta na sociedade, porque entendemos que as universidades públicas temos a responsabilidade de dar resposta ás necesidades e demandas do tecido productivo e da cidadanía, e tamén na formación de profesionais que son indispensables para os servizos públicos esenciais, como a educación ou a sanidade. Pero máis alá dos títulos, queremos ofrecervos unha experiencia universitaria completa, con apoio académico e persoal, con actividades culturais e deportivas, con espazos para a participación estudiantil e para a creación de comunidade. Porque a universidade tamén é iso, un lugar onde facer amizades, onde descubrir vocacións e construir futuro, como decía antes tamén o alcalde. Animámosvos a que escollades con liberdade e con información, que sigades o voso camiño con paixón e curiosidade, que vos impliquedes, que fagades preguntas, que vos equivoquedes tamén e que aprendades, porque o voso éxito será tamén o noso. Remato reiterando os meus parabéns e desexándovos moita sorte nesta nova etapa. Galicia precisa do voso talento, da vosa enerxía e da vosa visión para construir un futuro mellor. Fágovos chegar de novo os meus parabéns máis efusivos. Parabéns, que desfrutedes deste día de celebración. Hoxe día 20, o 23, como sabedes, é a noite de San Xoán, e xa sabedes onde se pode disfrutar dunha magnífica noite de San Xoán en Galicia. Moitas grazas a todas e a todos, e parabéns. Moitas grazas, reitor, polas súas palabras. Como vas, Jessica? Estou nun novo nivel, e polo que vexo, aquí hai moita clase. É tanto. Parece que están a realizar un debate. Efectivamente. E de que falan? Pois parece que están comentando que alguén abriu portais por diferentes niveis do universo e non saben quen foi. Xa, non sei quen sería, Iso é! Oli entrou no universo e foi abrindo portais. Polo tanto, se seguimos o percorrido, daremos cos premios. Tes razón. Agora me sono moito máis doado. Vou cruzar esta porta, a ver a onde me leva.
Recibimos agora no escenario a Antonio López Díaz, reitor da Universidade de Santiago de Compostela. Un forte aplauso. Moitas grazas. Foi máis grande o aplauso para o alcalde, pero teno merecido. Estamos en Vigo e merecio todo. Grazas, alcalde. Bueno, un placer estar aquí compartindo con todos vostedes este acto de celebración dos mellores resultados nas probas de acceso á universidade. É un día para facer efectivas 3 reglas de falar en público que eu faigo efectivas de vez en cuando. Que me din, ponte de pé para que te vexan, fala alto para que te escoiten e séntate rápido para que te aplaudan. Vamos a pola terceira. Digo vamos pola terceira porque as 2 primeiras xa as conseguimos e a terceira casi tamén porque aplaudistes antes de que me sentase, así que isto vai rodado. Ben, temos 5 minutos, son demasiados para dicir cousas orixinais e interesantes, así que vamos a tratar de ser concisos. Hoxe é un día de celebración, aquí estamos para celebrar, pois, lóxicamente, o voso éxito nas probas de acceso á universidade, o voso éxito persoal de cada un e de cada unha de vós, pero me parece que tamén é o momento de recoñecer o éxito dos distintos colexios, institutos, centros onde fixestes os vosos estudos que deron lugar a estes maravillosos resultados. É un éxito individual, pero tamén é un éxito colectivo polo sistema universitario polo sistema educativo que nos temos dado. O universitario ven despois e tamén é de éxito. E todos os éxitos teñen unha componente individual, indudable, que é vosa e por iso merecedes todo o recoñecemento, pero é difícil que os éxitos sexan sempre froito de un solo, senón que hai moitos outros elementos implicados, e aí temos, como aquí se dixo tamén, e eu quero tamén sumar ese agradecemento a todo o profesorado, profesoras, profesores, que xunto con Bosco fixeron posible estes magníficos resultados. Están detrás as familias, amigos, ese ambiente que é imprescindible para que cada quen de vós puidese acadar tamén eses resultados. Eu penso que merece tamén un agradecemento e un recoñecemento todo o equipo da CIUGA, todo o conxunto de examinadores, correctores, etc., que fan que todo este sistema que ten a súa complexidade saia adiante con éxito. O sea que, grazas, parabéns a todos eles e cunhos parabéns e recoñecementos moi especiais a vós que sodes os homenaxeados. Bueno, e a partir de agora chega a experiencia universitaria. Estamos agardando as universidades públicas galegas por vós, pois con moitas ganas. Poñémosvos, as 3 universidades públicas que compoñemos o sistema universitario galego, poñemos a vosso dispor máis de 11.500 prazas de primeiro acceso a estudos universitarios en máis de 100 títulos diferentes de universidade, co que seguramente pois vamos a colmar boa parte das vosas aspiracións. Non sei se tedes que dar tantas voltas como deu o alcalde na súa traxectoria universitaria. É moi enriquecedor. Forma parte do espírito da universidade compartir, viaxar, coñecer outras realidades. Pero ben, se de entrada queredes estudar connosco en Galicia, pois vades a ser magníficamente recibidos, porque sen estudantes non hai universidade. E agora, últimamente, e daqui para diante, os estudantes van a ser unha peza codiciada, porque estamos cun problema demográfico diante de nós, que simplemente basta recordar que fai 25 anos nas universidades éramos 95.000 universitarios. Este ano somos escasamente 65.000. E se a cousa siga así, o futuro é moi preocupante. Por iso que seredes moi benvidos ás universidades. E eu, dende Santiago de Compostela, pois non quero engadir moito máis o que se ten dito aquí. Imos celebrar este ano a inauguración do curso académico que por turno rotatorio lle toca a unha universidade pública. Este ano farémolo en Compostela, o día 4 de setembro deste mesmo ano no que estamos. Xustamente o día que se van a cumplir 530 anos do primeiro documento que foi a orixe da Universidade de Santiago de Compostela. 530 anos de historia de universidade en Galicia,
que durante moitos anos, ata 1990, fomos unha única universidade e que dende 1990 ata hoxe somos 3 magníficas universidades públicas que vos ofrecemos o mellor, a mellor oportunidade de formación, porque vosotros sodes o mellor de Galicia e sodes tamén a garantía do futuro de Galicia. E remato, xa que estamos nos 75, celebrando 75 anos do pasamento de Castelao, permitídeme que vos lembre a visión que tiña Castelao da universidade. Era da Universidade de Santiago porque naquel momento era a única que había en Galicia, pero podemos estendelo ao conxunto do sistema universitario de Galicia, traducindo o día de hoxe. E dicía Castelao que vía a universidade, referíase a Santiago, pero como xa digo, porque era a única, como cerebro de Galicia, espallando cultura e coñecemento máis aló dos lindes naturais da nosa terra. Pois ben, esa universidade que quere seguir sendo o cerebro de Galicia, pois invítavos a acercarvos, a ceder e a completar os vosos estudos entre nós. Seredes magníficamente benvidos. Moitas gracias. Moitas grazas, reitor, polas súas palabras inspiradoras. Jessica? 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 Jessica! Que? Pero que faz? Pois estaba meditando un pouco, que con estas vistas... Pois a meditarás máis tarde. Non lembras que temos unha misión. Veña que non temos tempo. Bule, bule. Vou. Pero se estaba aí. Que aventura. Tranquilo, Robinson, todo irá ben, xa verás. Creo que a vibra das tías púxome nun mood tranquilo. Sí, veña, pero ti valle dando que nós non estamos tan tranquilos, eh? Vaya, isto faiseme familiar. Familiar? Sí, porque agora é a quenda da Universidade de Vigo. Imos alá. O Vigo Show, veña. Recibimos agora no escenario a Manuel Reigosa Roger, reitor da Universidade de Vigo. Un forte aplauso. Moitas grazas, conselleiro, alcalde, compañeiros reitores, vicereitores, presidente do Consello Social da Universidade de Vigo, autoridades académicas, profesores e profesoras das ensinanzas medias que vos chegaron ata aquí con enorme éxito, premiados. Hoxe un día de ledicia, xa se dixo aquí, de xeito abondoso, é un día de celebración do voso éxito. A verdade é que todo o que eu seguramente debería dicir xa o dixeron os meus compañeiros moito mellor do que eu o podería dicir, así que eu vou vos falar da construción dun mundo mellor. Vou a falarvos do papel que eu penso que podemos xogar na construción dunha Galicia mellor, dunha España mellor, dunha Europa mellor. Nun momento no cal temos enormes dificultades, están ocurrindo guerras, están en lugares onde pensábamos que xa tiñamos moito avanzado e que non ia ocurrir de novo, están ocurrindo incluso xenocidios, non? E parece que ás veces miramos cara ao outro lado. Bueno, pois eu creo que temos os ingredientes de abondo como para facer deste mundo un lugar mellor, un lugar onde as persoas poidamos desenvolver a nosa vida do mellor xeito e poidamos ser quen de facer que todo este talento que temos agrome e que construa esa sociedade mellor. Os dous primeiros ingredientes que son necesarios pero non suficientes os temos aquí representados moi ben traballados nos institutos e nos centros educativos. Temos moitísimo talento e moitísimo esforzo. Por iso, parabéns. A min chégame de esperanza ver aquí tanta xente xove que está disposta a deixar o mellor dos seus anos mozos para traballar, para aprender, para facer que o coñecemento chegue e que suba. Se queremos unha sociedade mellor, a sociedade ten que estar baseada no coñecemento. Non hai ningún outro lugar, non hai ningunha outra escala, non hai ningún outro camiño para construir unha
sociedade mellor. E para iso, como moi ben dixeron os meus compañeiros, a universidade está para xogar tamén o seu papel. Por iso, grazas e parabéns polo voso talento e moi especialmente polo voso esforzo. Galicia é un lugar moi especial, non? Todos os que vivimos aquí sabemos que a nosa terra é un paraíso, non? Que temos moitísimas riquezas, que é un lugar maravilloso para vivir, que temos un xeito de ser construído ao longo dos séculos que fai que sexamos unha terra onde un quere voltar sempre, non? Eu sempre digo que ás veces atraer talento a nosa terra significa que a xente coñeza Galicia, porque é unha terra que enamora, non? Pero ao mesmo tempo, durante moitísimo tempo, eu casi que diría sempre, as vagas do coñecemento que chegaban de Europa custáballes pasar os Pirineos e aquí moitas veces chegaban esmorecidas, non? Como se fóramos sempre un paso por detrás. Un paso por detrás. Temos unha cidadanía maravillosa, temos moitísimo arte, temos construído cidades magníficas, a verdade é que paga a pena vivir aquí, pero moitas veces non éramos quen de sacar peito e decir non somos igual de vos que en outras institucións, que en outras latitudes, non? Pero neste momento creo que se dan as condicións para que si collemos un elemento máis a ese talento, ese esforzo que aquí están tan brillantemente representados, poidamos construir ese futuro mellor e dende Galicia, como moi ben decía o reitor de Santiago, dende Galicia para o mundo construir unha sociedade mellor. Por que? Bueno, é certo que ahora mismo temos mellores comunicacións, non? Temos 3 aeroportos, temos o AVE que pouco a pouco vai chegando ás cidades de Galicia, temos as telecomunicacións, moitas veces non é preciso moverse para poder conectarse con persoas de calquera punto do mundo, non? Pero, en todo caso, temos feito un investimento magnífico na creación dun sistema universitario público galego que creo que os galegos e os galegas teñen que estar orgullosos, porque o investimento que se fai co esforzo dos galegos e das galegas está producindo uns resultados magníficos, non? E teño que dicir aquí, facer unha homenaxe a aquelas persoas que foron quen despois dunha longa noite de pedra que asulagou todo e que fixo que o coñecemento non só non avanzara, sino que se detuvese, incluso que tivo problemas para esa maravillosa lingua que temos, que é unha lingua que nos permite falar directamente ao corazón e que nos permite falar directamente ao cerebro e que permite facer calquera cousa e sufriu moitísimo, pois tivemos algunhas persoas que apostaron por Galicia, que apostaron por estar en primeira liña, e aí tedes unha representación do sistema universitario galego. Eu teño que decir aquí que eu vivín un pouco dende fora, porque eu era aínda estudante, o esforzo que un grupo de profesoras e profesores fixeron para convertir a daquela Universidade Única de Galicia nunha universidade tan boa ou mellor que calquera das que soan nas que saen na prensa. E a bo fe que o conseguiron. Pero ademais tiñan visión e tiveron xenerosidade e foron quen de conseguir abrir as mans para que a descentralización fora unha realidade. E que fixemos con esa descentralización? Pois un sistema único, un sistema que ten 3 universidades e 7 campus esparellados por Galicia, que están a formar o talento que nos chega, a pulirlo, a poñerlo a disposición da sociedade, pero que están tamén a facer unha sociedade máis comprometida, unha sociedade máis próspera e unha sociedade máis avanzada. Nin que decir ten que universidades como a nosa aspiran a unha sociedade en completa igualdade entre homes e mulleres, a unha sociedade inclusiva, e así queremos ser tamén dentro da Universidade de Vigo, inclusivos e igualitarios. E queremos premiar o talento, e queremos que o talento agrome nas nosas aulas. A nós tócanos, vou xa rematando, non quero estenderme moito, traballar nos 3 campus que están no sur de Galicia, Pontevedra, Ourense
e Vigo. Son 3 campus magníficos que teñen unha realidade palpable que influen nas cidades nas cales nos inserimos e que están a facer moitísimas cousas moi ben. Non quero facer un relatorio de todas esas cousas porque seguro que as podedes atopar en moitos lugares. Pero o que si vos quero contar é que os ingredientes cos que se construía a Universidade de Vigo, os piares que conforman a nosa arquitectura, son moi especiais e que afondan as súas raíces nese grupo de profesores e profesoras que no seu día albiscaron unha Galicia ao nivel de calquera comunidade do mundo e albiscaron unha universidade de auténtica calidade. Universidade de auténtica calidade que agora mesmo creo que podemos decir con orgullo que as 3 universidades que conforman o sistema universitario galego teñen esa calidade. Cales son eses ingredientes? O primeiro, o recoñecemento do talento, o esforzo. Nós queremos que o persoal que forma parte da Universidade de Vigo se esforce ao máximo, que sexan os mellores no seu campo, que xeren coñecemento e que poñan ese coñecemento ao servizo da sociedade. O segundo elemento, seguramente debería terlo dito de primeiro, ten que ver coa docencia. A docencia, dende logo, como moi ben suliñaron tanto Ricardo como Antonio, é o noso primeiro deber, é a nosa primeira tarefa, que ademais facemos con orgullo e con dedicación. Nós aspiramos a que o noso estudantado teña nos profesores, no PDI da nosa universidade, persoas nas cales pode confiar, ás cales se pode achegar e que pode construir moitísimas cousas ao longo da súa carreira. E a terceiro piar que construe, o terceiro alicerce da nosa institución ten que ver coa relación coa sociedade. Nos aspiramos a xogar un papel na sociedade. Un papel, por unha banda, por suposto, que ten que ver con eses criterios que nos pensamos que construen unha universidade e unha sociedade mellor. Queremos que a sociedade sexa igualitaria entre homes e mulleres, queremos que sexa inclusiva, que non deixa ninguén atrás, queremos que sexa próspera, queremos que sexa xusta, queremos que sexa xenerosa, que sexa fraterna e que, por suposto, sexa un lugar onde poder vivir. E con estes 3 bimbios, con estes 3 piares, estáse a construir unha universidade magnífica, daquel eu me sinto moi orgulloso de seren o reitor neste momento, porque creo que estamos a facer un gran servizo á sociedade. Aí están saindo algúns dos centros de investigación que fomos quen de ir organizando ao paso do tempo. Quédome con que no último hai unha ferramenta adicional que a min sirveme de moito. Galicia é un país magnífico, un país que ten moitísimas oportunidades e no cal paga a pena vivir, pero somos un país pequeno e a colaboración sempre vai a render moitísimo mellor resultado que a competencia estéril. En ese senso, teño orgullo de decir que a Universidade de Vigo, a Universidade de Santiago de Compostela e a Universidade de Coruña estamos a traballar conxuntamente, incluso en centros de investigación, como Ecovas, que é o último que se está amosando nas imaxes. Por suposto, eu penso que para o futuro do país, para o futuro de Galicia, para o futuro de Europa, se Europa non alumea o mundo, creo que o mundo non vai a ir ben. É importante que teñamos estes foros de coñecemento, que son faros que permiten alumear o camiño e que permiten construir unha sociedade mellor. E remato xa. Dentro de pouco, porque o tempo pasa moi rápido, vos lo aseguro, estaremos seguramente de novo en cada unha das universidades celebrando os vosos logros, porque seguramente moitos de vos ides ser premio extraordinario de grao, de máster, de doutoramento. Daquela, espero que as reitoras, espero ademais que as reitoras poñan e depositen Espero que esas reitoras e reitores daquela depositen nas vosas costas o mesma pesada carga, pero ao mesmo tempo gozosa que eu quero comunicarvos hoxe. O futuro depende de vos. Moitas gracias.
Moitas grazas, reitor, polas súas palabras e por acompañarnos nesta viaxe ao universo. Como vas, Jessica? Veña que non temos tempo xa, eh? Que pasa, Jessica? Ai, mi madriña. Creo que os atopei. Sí, atopei os premios da Megao 2025. Están aquí. Vamos! Démoslle un forte aplauso a Jessica polo seu esforzo, que encontrou os premios. ¡Qué ilusión! ¡Hala! Pero vete pa cá, Bule. ¡Vou! A ver por onde ven. Vaite para ali mirar. Avisar si mirades a Jessica, eh? Mira, mira, aí ven, aí ven. ¡Hola! ¡Xa estou aquí cos premios da Megao 2025! ¡Ai, que ilusión! ¡Que ilusión! Dame pa aquí. Antes de nada non vas decirlle nada a estos rapaces e rapazas. Oli quere pedir perdón. Di que quere decirvos algo. Veña, fala, e nos traducimos. Na vida Hai que marcarse vos obxectivos. e tamén hai que gozar do percorrido. Pero o máis importante é coñecer a persoas especiais. Coas que poidades compartir aventuras. E que irades con todo o voso corazón. Ai, Oli, pero que sentimental te puxeches. Ai, un abrazo. Este Oli. Agora, para facer entrega dos ben merecidos premios, recibimos no escenario a Iván Carlos Area Carracedo, delegado do reitor da Universidade de Vigo na Comisión Interuniversitaria de Galicia. Un forte aplauso. Boa tarde. Ben, teño aquí que primeiro lembrarvos como é o protocolo. Foi unha cousa que me pediron, inda que creo que a todos lo diron, pois hai xente que aínda despois das probas aínda hai dúbidas da comprensión lectora. Eu non o dubido. Pero vamos alá. Entón, son 5 cuestións que teño que mencionar. A primeira é orde de participación. Vou ir en distintas quendas, exactamente 25, e irei nomeando por orde de localidade e provincia. Ben, hai un grupo de Vigo que se vai colar no medio dos de Coruña. Ben, hai que subir ao escenario principal as persoas representantes dos centros e todo o alumnado saco diploma. Xa tedes todo o mundo diploma. Aí está a rampa, vale? Non hai que saltar nin facer cousas raras. Ben, unha vez arriba, as persoas representantes dos centros recibirán o seu recoñecemento de man das autoridades. Non hai orde asignada. Ben, o estudantado colocarase nos laterais do escenario de cara ao público exhibindo o diploma.
Ben, as persoas representantes do centro farán o mesmo. Aí é cando se fai a foto de familia da quenda, nada de andar segregando, Non, a quenda completa. E despois hai que baixar do escenario, pola rampa. As persoas que suban do lado da dereita, pois baixarán polo lado da dereita, e as persoas que suban polo lado da esquerda, polo lado da esquerda. Tampouco é que, por favor, se presas que non hai urxencia. Ben, en principio, eso é todo. Entón, vou comezar a chamar. A ver se está isto por aquí. Vamos a comezar a chamar. Ben, da Coruña, os seguintes CPRs: Calasanz Padres Escolapios, Eirís, Obradoiro, Fogar de Santa Margarida, Compañía de María e o que decía, por favor, ide subindo, sin medo, e o Instituto Castelao de Vigo. Polas escaleras. Bien, pois... Moi ben. Acaban de corrixirme, non hai nada como estar aquí para que me corrixan a baixada e polas escaleiras. Ningún problema. A ver esa sonrisa. Baixamos polas escaleiras, Ben, o resto xa entendeu como vai, non? Ben. Vamos alá, seguimos na Coruña, seguimos con CPRs. Cristo Rei, Esclavas Sagrado Corazón de Jesús, La Grande Obra de Atocha, Liceo La Paz, Monte Grande, Peña Redonda, Sagrado Corazón e San Juan Bosco. Por favor, un aplauso. Os das primeiras filas podedevos agachar un pouquiño para que se haga mellor a foto. Aí. Pois vamos alá coa terceira quenda. Moitas grazas. CPR Plurilingüe Santa María del Mar, Santo Domingo e os institutos da Coruña, a Sardiñeira, Fernando Wirth, Monelos, Monte das Moas e Plurilingüe a Dormideras. Por favor, poden ir subindo e un aplauso moi forte. Moitas grazas. Seguimos coa quenda número 4, Institutos da Coruña. Plurilingüe del Viña, Eusebio da Guarda, Rafael Dieste, Rafael Puga Ramón e Ramón Menéndez Pidal. Por favor, un aplauso.
Quenda número 5. Seguimos aínda na cidade da Coruña e tamén xa pola provincia, por estes maravillosos concellos que fomos vendo nas imaxes. Instituto Salvador de Madariaga, Urbano Lugrís, Agra do Orzán, Agra de Leborís da Laracha, CPR Alga de Ames, Plurilingüe de Ames, Instituto do Milladoiro tamén en Ames e Manuel Murguía de Arteixo. Por favor, cando queiran. Moitas grazas. Instituto de Arzúa, Instituto Moncho Valcarce das Pontes de García Rodríguez, Plurilingüe Nuestra Señora del Carmen de Betanzos, Instituto das Mariñas de Betanzos, Francisco Aguiar de Betanzos, Instituto Espiñeira de Boiro, Praia Barraña de Boiro, David Buján de Cambre, Alfredo Brañas de Carballo, Isidro Parga Pondal de Carballo, Punta Candieira de Cedeira e os institutos de CEE, Agra das Raíces e Fernando Blanco. Podemos agachar un poquillo, Moitas grazas. Séptima quenda. CPR Plurilingüe Montespiño de Culleredo, o Instituto Blanco Amor de Culleredo, non o de Ourense, Blanco Amor de Culleredo, Rego de Trave de Culleredo, Instituto de Curtis, Instituto de Fene, Concepción Arenal de Ferrol, CPR Tirso de Molina de Ferrol, Instituto de Canido e Saturnino Montojo de Ferrol. Arriba, por favor, e un aplauso. Aí está animando. Moitas grazas. Vamos alá. Instituto, octava quenda. Instituto Sofía Casanova de Ferrol, Plurilingüe Fontexería de Muros, Astelleiras e Terra de Trasancos de Narón, Fernando Esquío de Neda, Xulián Magariños de Negreira, Instituto Campo de San Alberto de Noia, Virxe do Mar de Noia e Plurilingüe Hijas de Cristo Rei de Oleiros. Un aplauso para todos eles.
Moitas grazas. Novena quenda. En Oleiros, Institutos María Casares, Miraflores, Xosé Neiravilas. Instituto de Ordes, Instituto Camilo José Cela de Padrón, Macías o Namorado de Padrón, Eduardo Pondal de Ponteceso, Instituto Breamo de Pontedome e Félix Muriel de Rianxo. Un aplauso para todos eles. Décima quenda. Institutos de Ribeira, Leliadoura e número 1, Instituto Isaac Díaz Pardo de Sada, Terra de Xallas de Santa Comba e CPR Manuel Peleteiro de Santiago de Compostela. Un aplauso. Podedes poñervos en plan futbolista. Bueno, pues veña, apretados. Moitas grazas. 11ª quenda. Seguimos en Santiago de Compostela. CPRs, Compañía de María e La Salle e Institutos Pontepedriña, Antón Fraguas e Xelmírez Dum. E digo eu, estamos na quenda número 11 de 25 e ainda estamos na provincia da Coruña. Cando falamos de despoboación, hai que pensar nas provincias de Lugo e Ourense. Aplauso. Pois outro aplauso. Agora sí, venga. Quenda número 12. Seguimos en Santiago, Xelmírez 2, Instituto Xelmírez 2, Instituto Parga Pondal, Instituto Rosalía de Castro, Instituto de Sar, Instituto de Cacheiras en Teo, Instituto Terra de Soneira de Vimianzo, Instituto de Becerreá, pasamos a Lugo, Instituto Monte Castelo de Burela e Perdouro tamén de Burela. Un aplauso. Un aplauso forte. Moitas grazas. 13ª quenda.
Instituto Marqués de Sargadelos de Cervo, Lama das Quendas de Chantada, Instituto de Foz, Instituto Poeta Díaz Castro de Guitiriz, CPR Fingoi de Lugo, CPR Galén de Lugo, Plurilingüe San José de Lugo, Instituto Leiras Pulpeiro, Nosa Señora dos Ollos Grandes e San Xillao, todos de Lugo. Un aplauso para eles. Ese pivot que se puede agachar, Bravo. Moitas grazas. Os pivots poden agacharse, porque senón... Decimocuarta quenda, seguimos en Lugo. Xoan Montes, Ángel Fole, Lucas Augusti, Pedregal de Irimía de Meira, Río Cabe de Monforte, Instituto de Monterroso, Dionisio Gamallo de Ribadeo, Gregorio Fernández de Sarria, Alfonso Gómez de Sarria, Santiago Basante de Vilalba e os institutos de Viveiro, María Sarmiento e Vilar Ponte. Un aplauso. Moitas grazas. Pasamos a 15ª quenda, provincia de Ourense. Provincia de Ourense, Pontevedra, moitos me tiveron que sufrir as charlas cando iba aos centros a falar das probas, a falarvos do papel de exame, a falarvos dos novos modelos de exame, a falarvos da preinscripción, que non se esqueza ninguén da preinscripción, que o prazo remata. Despois venen os sustos. Vamos alá. Celso Emilio Ferreiro de Celanova, San Mamede de Maceda, Marta Guisela do Barco de Valdeorras, número 1 do Carballiño e CPRs de Ourense, Divina Pastora, María Auxiliadora, Santa María e Santa Teresa de Jesús. Un aplauso. Institutos de Ourense. Ramón Otero Pedrallo, 12 de outubro, As Lagoas, Blanco Amor e o meu ex-instituto O Couto.
En la 17ª quenda remataremos Ourense e xa pasamos a Pontevedra, o que decía, aquí onde se pode ver perfectamente os problemas que hai de poboación. Institutos de Ourense, Universidade Laboral, Xesús Ferro Couselo, Taboada Chivite de Berín, Cidade de Antioquía de Xinzo de Limia e, en Pontevedra, Instituto da Cañiza, Manuel García Barros da Estrada, 1 de Marzo de Bayona, Xoán Carballeira de Bueu, Francisco Sorei de Cambados, Ramón Cabanillas de Cambados e os CPR plurilingüe de Casa de la Virgen de Cangas e Instituto de Rodeira en Cangas. Agacharse un pouco, un poquito. Nada. No, esperamos. A ver que se coloque ben Ángel Rey, que salga ben na foto. Un aplauso enorme. E toca a quenda número 18. Seguro que o conselleiro vai estar encantado porque veñen os de Lalín. Instituto de Chapela en Chapela, Instituto Auga de Laxe de Gondomar, Instituto Ramón María Aller de Lalín, Instituto Laxeiro de Lalín, Instituto Illa de Tambo de Marín, As Barsas de Moaña, Plurilingüe Paralaya de Moaña, CPR CEMAR de Mondariz, CPR Los Sauces de Mos, Instituto de Mos e Instituto Monte da Vila do Grove. Un aplauso. Moitísimas grazas. Quenda 19, lembro que son 25, se ainda non vos chamamos tranquilos. Pino Manso de Porriño, Ribeira do Louro de Porriño, Instituto de Poio e os institutos de Pontareas Pedra da Auga, Val do Tea e do Barral. CPR Los Sauces de Pontevedra, Plurilingüe Sagrado Corazón de Jesús de Pontevedra e a Xunqueira 1 de Pontevedra. Un aplauso. Aplauso. Moitísimas grazas. Quenda número 20, seguimos en Pontevedra cidade. Institutos a Xunqueira 2, Frei Martín Sarmiento, Gonzalo Torrente Ballester, o Sánchez Cantón, o Allín Clan e Luis Seoane. Un aplauso.
Moitísimas grazas. Quenda número 21, Institutos de Redondela o Mendiño, Pedro Floriani, Chapela, Instituto de Salvaterra de Miño, Instituto de Vilalonga en Sanxenxo, CPR Plurilingüe María Inmaculada de Silleda, Santiago Apóstol de Soutomayor, Instituto Antón Alonso Ríos de Tomiño, Sampaio de Tui e o primeiro de Vigo, o CPR Plurilingüe Miralba. Aplauso. Pois moitas grazas. Quenda número 22, CPRs de Vigo, Amor de Dios, Apóstol Santiago, Compañía de María, Las Acacias e Plurilingüe Mariano. Moitas grazas. Quenda número 23, CPRs María Auxiliadora, Montecastelo, Rosalía de Castro de Vigo, San José de Cluny, Instituto da Guía, Instituto Alexandre Bóveda, Instituto de Beade, Carlos Casares, Coruxo e Politécnico de Vigo. Moitas grazas. República Oriental do Uruguai, ROU, Rosais 2, Santomé de Freixeiro, Santa Irene e Valadares, Institutos de Vigo. Un aplauso.
E xa para rematar, Instituto do Castro de Vigo, Álvaro Cunqueiro de Vigo, Instituto do Carril en Vilagarcía de Arousa, Armando Coltarelo Valledor tamén en Vilagarcía, Castro Alobre de Vilagarcía e Instituto A Basella de Vilanova de Arousa. Un aplauso. Moitas grazas, Iván, polas túas palabras. E como remate final a esta gran celebración, recibimos no escenario a Román Rodríguez González, conselleiro de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional da Xunta de Galicia. Un forte aplauso. Bueno, moi boa tarde. Comentaba co reitor de Santiago fai un rato que hoxe é o sorticio de verán. Non sabemos se é hoxe ou mañá, pero bueno, ou é hoxe ou é mañá. É o día que ten máis luz do ano e é un cambio de estación. En certa medida, estas dúas variables case se repiten neste acto. Aquí hai moito alumno brillante, moito alumno e moita alumna brillante, que sodes pois un orgullo, non me cabe a menor dúbida para as vosas familias, para os vosos profesores, e tamén simboliza pois un cambio de estación, un cambio de etapa, un cambio de ciclo. Vades deixar atrás o instituto e vades a dar un novo paso cara á universidade. Cando será un cambio, sempre hai medos, sempre hai incertidumbres, sempre hai inquietudes, e vai supor pois dar un cambio de estación como pasamos do verán, da primavera, perdón, pois ao verán. E este simbolismo tamén se repite no formato mesmo do acto. Eu agradezo moito pois a presenza dos tres rectores da Universidade de Santiago cooperando nun acto, tamén a presenza do alcalde de Vigo no mesmo, diferentes autoridades e académicas vencelladas á universidade, as vicerrectoras que nos acompañan, e é un acto que basicamente é para estar orgullosos. Estar orgullosos do bo nivel educativo que tedes aos aquí presentes, de estar orgullosos de que estedes orgullosos do voso traballo, do voso esforzo, da vosa ilusión, da vosa motivación, porque se estades aquí é porque sodes, como dicía antes, alumnos e alumnas absolutamente brillantes, que sodes capaces, estou seguro, de sacrificarvos ao longo de 2 anos o que durou o bacharelato para intentar ter unha boa nota, para sacar unha boa nota na, hoxe se chama PAU, antes a BAU,
os de certos anos chamamos selectividade. Na selectividade que vos vai abrir unha porta ao mundo universitario, que vai ser un cambio non radical, pero sí un gran cambio. Moitos de vós cambiaredes de casa, a mellor deixares aos vosos pais e vares a vivir cos vosos amigos, con compañeiros, a unha residencia, a un piso, outros cambiaredes de cidade, outros non. Bueno, vares a tomar unha serie de decisións que se queiran ou non van a marcar o voso futuro, por menos académico, a corto prazo, e quen sabe ao longo de toda a vida. E creo que iso é para estar, ou para saber, mellor dito, que un paso adiante que tedes e vades a dar, estou seguro, con gran éxito, e non debedes ter medo, non debedes ter temor. Sempre incertidumbre e sempre respeto, pero non medo nin temor. As 3 universidades, e nós queremos que todos vos queredes aquí, aínda que cada un en liberdade pode ir a donde queira, queremos que vos queredes en Galicia e que formedes parte do noso futuro. Sempre se di, e creo que injustamente, vendo un acto como a doxe, vendo outros actos que eu tuve a sorte de ver esta semana, por exemplo, onte, unha entrega dos premios dos bachilleratos STEM, dos STEM Bank, algúns dos alumnos brillantísimos e brillantísimas que vimos onte, hoxe están aquí. Ou fai tamén 4 ou 5 días que entregamos os premios Innovatech, que se ve a calidade enorme do alumnado de Galicia, por suposto, do profesorado de Galicia. E dicía que, vendo estes actos, vendo o acto de hoxe, eu me nego a creer algunha frase que se di en moitas ocasións, e é que a xuventude, a mocidade, sodes pasotas. Eu non o creo. Non creo que seades pasotas. Habrá de todo, obviamente. Pero, en xeral, sodes persoas que tedes unha gran capacidade de esforzo. De feito, estades aquí por o voso esforzo. Non perdades nunca o esforzo na vida. Nadie regala nada. Tedes que manter o esforzo, o traballo, a motivación, a ilusión, e tedes que intentar facer sempre aquilo que vayades a facer. Creo que iso é fundamental para que poidades avanzar. E tamén, neste acto, ademais dos case 1000 mozos e mozas que estades aquí, creo que neste acto hai persoas aínda máis orgullosas que vós, que son as vosas familias, os pais, as nais, abuelos, irmáns, as persoas que estades na grada, supoño que cansados e moitos abanicando, a verdade é que fai bastante calor, pero certamente non hai nada que encha máis a un pai ou unha nai que ver os éxitos do seu fillo. A mí me pasou fai 3 anos unha cousa parecida aos que estades hoxe na grada, e realmente estaba eu máis contento da persona que levaba o diploma. Creo que iso, ao final, se vos chegastes aquí, tuvestes un gran acompañamento das vosas familias, o exemplo das vosas familias, e tamén, e creo que tamén é parte do éxito da vosa brillantez, é o profesorado. Eu sempre que teño oportunidade digo que o cerne, a pedra angular, a clave de bóveda dun bo sistema educativo son os profesores. En calquera organización o máis importante son sempre as persoas. E se en Galicia podemos presumir, e eu presumo moito da educación galega, é gracias ao voso traballo. Eu presumo do traballo que facedes todos os días nos vosos centros educativos que ao final permiten ter unhos resultados como os que vemos aquí, que nos enchen de orgullo, que nos dan moita esperanza. Ao final, o noso futuro, os que temos xa certa idade, vai estar nas vosas mans. Vos sodes unha parte fundamental da Galicia do futuro. Daqui vades a ir para diferentes aulas, para diferentes facultades, para diferentes campus, e vades a ser, estou seguro, grandísimos estudiantes, vades facer boas carreiras e vades desempeñar dentro dunhos anos postos clave nos diferentes ámbitos da economía, das estruturas productivas, dos servicios públicos de Galicia. Ao final, eu desexo que vos vaya ben a todos vós. Todos os que temos certa idade lle desexamos éxito a estes mozos e estas mozas, porque cando nós teñamos máis anos imos depender de vós. Co cual agardamos que teñades moito éxito, darvos outra vez os parabéns
estou seguro que vades tomar as decisións máis acertadas posibles, tomadas en absoluta liberdade, e vervos aquí, cas ganas, ca ilusión, cas sonrisas que tiñades cando subiedes a facer aquí unha foto de equipo, unha foto, digamos, de grupo, eu quedo esperanzado cara ao futuro. Como decía antes, este é un acto brillante, hai moita luz, hai moito futuro, e creo que polo ben de Galicia, o gallá, podamos seguir en esta línea. Moitas gracias a todos e que disfrutedes do voso verán. E o día 8 comenzan as clases. Moitas grazas polo seu esforzo. Bueno, pois xa está. Misión cumprida, non? Que evento tan increíble, Hoxe celebrouse o talento, a paixón e o esforzo da futura mocidade galega. Nin que o digas, porque se algo quedou claro nesta Megao 2025 é que en Galicia hai unha xeración que ven con moita forza, ganas e ilusión. Así que non deixedes de crear, de soñar, de compartir, de gozar, de vivir, de soñar. Porque agora comeza a vosa aventura, a vosa formación, e teredes que dar o mellor de vos. Hoxe comeza a vosa nova aventura. Pois é boa idea. Di que fagamos unha foto todos xuntos por recordo. Todos de pé. Veña, todos de pé, vamos. Veña, vos tamén, claro, aquí detrás nosa. Vamos a sacar unha foto, detrás nosa. Detrás nosa, mirando para aquí. A ver, que ven o cámara. Enseñar os pendientes que tedes. Vamos máis para atrás, un pouquiño. Sorrindo. Que se poñan de pé, aí. 1, 2, 3, Megao. Parabéns e parabéns. Muchas gracias. Muchas gracias. Hello.